coordinadora da Alternativa Canguesa de Esquerdas, o partido que actualmente representa a alcaldía en Cangas, unha vila mariñeira de Galiza. Veño invitada por Lidia Senra. E, bueno, como decía, eu veño a falar un pouco dos problemas que temos en materia de vivenda en Cangas, que eu penso que radican principalmente na vivenda turística, tanto legal como ilegal. Xa só na vivenda turística legal, é dicir, aquela que está registrada, aumentou este último ano nun 63%, non? Temos unha poboación en Cangas de 26.000 personas, máis de 200 vivendas turísticas as que hai que sumar hotéis, hostais ou outros alojamentos turísticos. Esa non falo de vilas veciñas, como pode ser Sanxenxo, que con 17.000 habitantes teñen máis de 1.500 vivendas turísticas. Eu creo que o problema do aluguer cada vez é peor, porque os propietarios o que fan é alugar de setembro a maio ou a xuño para poder especular con ben básico, que é a vivenda, e poder lucrarse, evidentemente, na época estival, onde chegamos a duplicar a poboación en Cangas. Incluso hai xente que deixa a súa propia casa para poder sacar rentabilidade á súa vivenda, non? Nesa época, hai unha casa de familiares, etc. E isto, ademais, por parte das administracións, que neste caso sería a Xunta, que é a que ten as competencias, non se está afrontando, porque non hai presión fiscal sobre as vivendas baleiras ou sobre as segundas residencias, e ademais sí que hai cartos para a rehabilitación ou para o aluguer, pero para aluguer privado. Por tanto, é a Fiscalía que se morde a cola todo o tempo, porque ao final estamos financiando a vivenda privada. E, creo que o problema do aluguer en Cangas e noutras vilas turísticas de Galiza vai cara a unha clara destrucción do tecido social, porque ao final se está prohibindo a quen se quera asentar na vila poder asentarse, e esas persoas son as que van a consumir todo o ano, non como a xente que ven solo no verán e que solo vai a consumir unha semana ao ano, dúas como moito. E ademais hai que dicir que, claro, esta xente non está deixando ingresos na nosa vila, ao contrario, non repercuten a través de tasas o Concello, por tanto non nos beneficiamos ao final, pero sí que supón un gran gasto, porque temos que pagarlle o doble a Sogama, que é a que se encarga da xestión do lixo, temos que pagar socorristas, auxiliares de policía para o xestión do tráfico, e eu creo que isto está sendo un gran problema na nosa zona. Non somos Madrid nin Barcelona, non chegamos a ese punto de centrificación, pero sí que ao final vamos pouco a pouco, como decía a compañera de Bruselas, que somos unha rá nunha olla de auga quente calentándonos pouco a pouco, non?